Ola, moi boas noites e benvidos de novo a un programa máis da televisión local de As Pontes. Isto, como vostedes saberán, é a dúas bandas. Hoxe teremos un programa un pouco especial. Isto contaránolo o meu compañeiro Xosé. Ola, Xosé. Ola, Juncal, e ola a todos os espectadores. Moi boas noites e aquí principia un programa máis de a dúas bandas. Un programa a dúas bandas no que, por mor de ser un programa de televisión, a imaxe segue sobre un papel fundamental e hoxe temos a sorte de ter unhas imaxes que seguro serán moi agradables. Non en van connosco temos as rapazas que teóricamente teñen que ser das máis guapas da nosa vila. Non en van falaremos hoxe coas candidatas a raíña das festas do Carme, das festas do verán do 1994. As primeiras rapazas coas que falaremos dentro desta primeira parte do programa serán, pois aí as tiñas xa nas súas imaxes, elas son Cecilia e Patricia, estudiantes, ambas as dúas veñen de rematar os seus estudios este ano de terceiro de BUB no Instituto Moncho Valcarce de As Pontes e de COU no Colexio Pardo Bazán tamén de As Pontes. Moi boas noites. Boas noites. O primeiro que nada, a nosa benvida e logo vayamos a coñecer un pouco a historia do por que estades aquí. Estades aquí polo feito de que unha de vos, de as dúas e as dúas que tenemos despois, sea a raíña das festas. Pero como principiaba toda a historia, Patricia? Como vos decatastes de toda esta movida? Pois foi na clase, ou seja, dixeron que iba a haber unha elección, puxeron para votar, votaron os da clase, e nada, pois aquí estamos. Cantas persoas do teu colexio, foron escollidas para isto ti sola? Non, outra de terceiro de BUP, e logo na miña mesma clase, na aula de COU, outra por se acaso eu non podía vir ou... E no teu caso, a Cecilia, imagino que sería o mesmo. Sí, igual. Tamén escolleron así a ti e a quen máis? A min e a outra rapaza de COU, a Silvia, e despois, pois, de terceiro tamén escolleron a outras. Dentro dunha elección que fai toda a xente do colexio ou faise primeiro por cada unha das clases? Como facedes? Bueno, eso é que fixeron unha elección en cada unha das clases e despois, pois, as que máis votos levaran de todas as clases xutas, pois foi o que veu pa aquí. Sí, perdona, Xosé, en algún momento vos, pois, deu vos corte ou así, negastes vos a isto ou sempre fuchedes para diante? Eu sí. Negache? Sí. E ti, Patricia? Non había opción, vamos. O sea, dixen que non, ao principio que non, pero dixeron non, sí, vais. E despois, no teu caso, te dixeche que non ao principio, despois que foi o que te impulsou? As amigas, así que me convenceron. Bueno. Sempre acontece que se principia dicindo que non, pero por que se di que non? Tanta é a vergonza que credes que ides pasar ou como é? Home, un pouco sí, estar ali, que todo o mundo este pendiente de ti durante todos estes días, logo subirte ali nun palco e todo o mundo mirándote, non sei, si queda un pouco, sí. É que non é costume, non estás acostumado a que te miren así tanta xente pendiente de ti, e de repente, dun día a outro, que todo o mundo este pendiente, pois, home, algo así. O que pasa é que tal vez penso tamén que hai que corresponder coa confianza que depositaron os compañeros en ti, tal vez. Sí, pero tamén é moita responsabilidade. Se non podes asistir a algunha, non sei, ás festas ou algo, tens que estar sempre pendente, non? Tens que decatarte de que non podes ir pola túa banda nesos días e... Bueno. O que pasa que, bueno, eu penso que pensaredes que é bonito todo isto, non? Que ao fin e ao cabo, pois, é unha experiencia máis que despois poderedes contar. Sí, eso sí. Deciden, falan moi pouquiño, vamos a ter que facer que falen un pouquiño máis. Vamos a ver, contestádeme unha das dúas, en calquera das dúas. Queredes estar cualificadas para exercer este posto? Eu penso que calquera pode estar cualificado, non? Eu penso que calquera non, eso salta a vista. Pero, non sei, é que se tes así bastante relación coa xente, eu penso que o físico que non é importante, o importante é o que pense cada un e o carácter, non? Entón, ti crees que o físico non ten nada que ver en isto? Home, algo terá, eu non sei, pero o carácter eu penso que conta moito. E ti, opinas o mesmo? Sí, é que eu penso que vai na personalidade da persoa. Home, que se xas fermosa ou non xa, é a parte. Normalmente todos, eu tampa que vou decir que non si fixaste primeiro niso, pero despois hai moitas máis cousas. Pode ser unha persoa moi fermosa e logo a súa personalidade, vamos, ser moi mala. Penso que o que conta nunha raíña que é como se para tratar ca xente do povo, non a súa beleza. Tamén falabades denantes do feito, poñedes como exemplo de que un estea nun palco e todo o mundo estea mirando. Credes, tal vez, que dende fora, denante de estar, podíades ver estas eleccións
de mises, de reñas de festas, algo como o típico xogo machista da muller como obxecto. Víadelo dende fora así, ou tal vez cambia opinións de que estás dentro, como é? Home, eu machista non o vexo. Tamén vería normal que houvese a elección dun rei, porque non? Pero non o vexo machista. Sería a tua opinión a mesma? Sí, eu penso que debería haber un rei. Pois sería unha solución que xa se ten tomado tamén en algunha outra ocasión. O que sí está claro é que o que vos vai representar o feito de que algunha de vos haya elexida a reña das festas, o resto donas das festas, e que tedes un compromiso moi serio. Sodes conscientes de que ides pasar unhas festas prácticamente traballando? Sí. Por lo que dixeron, parece ser que sí. Xa o tedes asumido, non? Mais ou menos. De todo non. Dime unha cousa, por exemplo, pois Patricia, primeiro, ti crees que ti pode ser a raíña? Non o sei. Non o sabes. Pensáchelo en algún momento, ti así as soas, gostaríache ser? Home, eu penso que gustaríalle a calquera de nós, pero penso que tamén calquera de nosotras podería ser. Non sei, eso... Non sabes. Non conta a miña opinión, conta a opinión dos que nos van a estar ali vendo, pero non sei. E ti, Cecilia, dime a tua opinión personal. Sí, eu penso tamén, máis ou menos. Pensades as dúas o mesmo? Sí. Vamos a ver, agora, como xa decía o meu compañeiro antes, vades ter unhas festas moi movidiñas, pero despois, cando acabe todo isto, se, por exemplo, aquí non, que non podería ser neste pobo, pero, en Coruña, ou se alguén vos chamase para facer algún desfile, porque, algunha persoa que estuvo aquí xa fixo algún desfile, vosotros seríades capaz de facelos? Eu penso que todo o que seña unha oportunidade, non? Pois, non se pode desaproveitar, pero... non sei. En sumidas contas, gustaríache ser modelo? Home, por gustar, eu penso que lle gustaría a calquera. Sí, e a ti, Patricia? Home, máis ou menos. Tamén. Algo que hai que coñecer tamén con respecto a esa participación vosa nas festas é que credes agora delante de facer o que vos ides a topar. Que posibilidades credes que os van a abrir a través de participar nas festas dende dentro mesmo? Non sei, eu penso que máis comunicación coa xente, coñecer máis xente. E quizáis deixar de ser tan... é que eu considero un pouco tímida, deixar de ser tan tímida, non sei. Penso que, Coñecer a moita xente, estar a carón da xente que traballa nas festas, coñecer tamén como se fan as festas de dentro, non? Sí. Dende fora acostumas a criticar cada ano cando nos toca participar nelas, pois mira, podían facer mellor isto ou que sexa. Desde dentro credes que descubrir como funciona o traballo. Pois afrontades unhas festas nas que tamén teredes a ocasión de ser a representante das Pontes. Quero dicir, cando alguén veña de fora a calquera tipo de actuación que vos coñeza vos, para esas persoas vos seredes as Pontes. Outra responsabilidade importante, non? Sí. Home, non me lo eu penso plantexará. que as Pontes somos todos, non son nós. Estamos aquí representando a toda a xente xeral, pero non... Eu penso que, non tería que ver en nós soas as Pontes, senón unha representación, pero que somos todos. Porque que nos elixiran a nós non quere decir que seamos as mellores, nin... non sei. Vosotros credes que aquí nas Pontes hai mozas así como vos, moi guapas, non? Eu penso que sí. E por que credes que ao mellor non nos elixiron a elas? Pois non sei, por coincidencia. Por coincidencia? Ou porque, non sei, é que a veces hai problemas con algunhas ou porque non lles gusta o carácter. Non sempre se escolle así. Po meu gusto hai mozas moito máis guapas e mesmo no instituto ou na Pardo non me refiro a elas, non refiro a mí, pero non sei, por coincidencia, porque é outra cousa. Que opinades deso que eso decir así a xente que as mozas velas, que sodes bonitiñas, que son tontas e presumidas? É verdad eso ou é mentira? Eu penso que non acontece en todos os casos. Home, haberá algún, outros que non, pero penso que non é certo. Igual, ao mellor, podemos estar falando unha pouca de envexa, ao mellor, non? Hai de todo. Envexa hai no para todo, normalmente, non, pero eso é normal, a mí. Entón, depende da personalidade de cada un, non? Sí. Pode serse bela e máis simpática e agradável. Claro. E que vos parece da forma de elección? Ata hai uns anos facíase presentándose candidatas nunha discoteca habitual, a partir de agora xa nos propios colexios. Que vos parece que se lixase? A mí parece ben. Porque ti contas co opinión dos teus compañeros que máis ou menos durante todo o ano saben como eres ti, eu penso que está mellor. Non sei, eu vexo ben. É unha forma de garantir, Cecilia, que inflúa algo máis que o físico, polo que nos dicía Patricia, porque te elixe xente que te coñece. Sí, e despois
bueno, que polo menos eu, se fora por mí mesma, non me presentaría, non? Pois polo menos así estou aquí. Ese é outro grandes hándicaps, o feito de presentarse, é dicir, cando se facían discotecas a veces tamén se escondía un pouco, non dicindo, non presentabas ninguén e lexían entre a xente que había. Iso tamén cerraría un pouco as portas segundo a que hora se facía a xente máis nova, non? Sí, eu penso que sí. Por tanto, satisfeitas con este modelo de elección, imos entrar agora noutro capítulo da entrevista e imos coñecer un pouco máis sobre de vos, sobre a vosa personalidade. Primeiro que nada, xa dicíamos que estabades estudiando ambas as dúas. Comentádenos un pouco que estudiabades e imos falando xa de aspectos personais. Pois, como xa dixeches ti antes, rematei agora a COU, estou me preparando para a selectividade, bueno, espero aprobala. Despois, pois non sei, depende da nota que saque, farei, non sei. Que sería o que che gustaría facer despois, Patricia? Unha enxeñería, pero tampouco teño moi claro nin decidido cal vai ser, porque depende de moitos factores. E ti, perdona, Cecilia? Bueno, primeiro teño que saber se rematei ben terceiro e despois COU penso que é moi difícil, pero espero rematar tamén ben. E despois de COU pensaba facer arquitectura, pero é moi complicado. E gustame tamén, como me gustan moito os animais, pois veterinaria, pero tamén é complicado. Entonces, pero bueno, de momento estás en terceiro e ainda tes moito tempo para pensar. Para complicar. Que é o que fan as mozas, como que é o que facedes vosotras os sábados pola noite aquí? En que vos divertides? Onde vades? Nosotros saímos xuntas sempre, non? Pero sempre vamos aos mesmos lugares, vamos, a discoteca. Ti, con 16 anos, Cecilia, supoñeu que terás un horario rígido aínda na casa, non? Bueno, digo que, bueno, o ter unha irmá que é maior que a min e que de algún xeito me pode vixiar un pouco, pois tampouco son moi duros no horario. E ti, Patricia? Depende. Porque ti xa tes 18 anos. Sí, pero vamos, non é que cambie moito, non sei. Home, normalmente, como todas se van ás 12:30, unha, pois voume, pero se hai festas ou cosas así, sí, quedome máis, pero vamos, non a idade eu penso que cambia, pero tampouco, a mí non me cambiou tampouco moito, que digamos. E gustabas o ambiente que se respira aquí nas Pontes os fines de semana? Sí, non está de todo mal, pero bueno. Podría mellorar. Podería haber máis cousas. Non saídes do pobo, non vos vades fora? Non. De momento non tedes o carné, imagino, ti non, e ti non, tampouco, todavía non. Patricia. Pero non só de sábados vive a xuventude, coñezades, por tanto, que o que fa unhas rapazas como vos vivindo gas Pontes o resto da semana. Cales as afeccións? Bueno, eu vou a ballet clásico e, bueno, aparte, as miñas afeccións son estar cos animais, porque eu sempre estou cos meus cás, non? E paseo con eles e vou, pois, facer footing ao pantano, depende do día e do tempo que teña. Ahora, últimamente non, porque cos exames, pois, non pode facer nada, pero cando teño tempo. Pois eu, normalmente, bueno, como sempre, asistir ás clases, normal. E despois de actividades culturais, pois, toco na rondalla. E, polo resto, pois, o sea, nada fora do normal. Por semana, normal. Unhas xoves de todos os xeitos son tanto activas comparado co que se acostuma a ter, tal vez sexa outro tópico, como os que descubrimos denantes, de que os xoves fan poucas cousas e móvense pouco. Credes que se pode romper ese tópico? Eu penso que non, que aquí a xuventude nas Pontes que fai moitas cousas, que non, a maioría, polo menos, practica moitos deportes e eso. Ainda que non hai moita variedade, pois hai moita xente metida nos deportes. E, bueno, en outras actividades, non só nos deportes, non? Pois estamos rematados xa con esta primeira parte, temos que falar logo coas outras dúas candidatas raíña das festas, pero antes de rematar eu quería que fixerades cada unha un saúdo ás festas, que mensaxe mandaríades a xente das Pontes para estas festas nas que vos seredes representantes, como dicíamos, ben como raíñas ou ben como donas. Un saúdo de cada unha de vos, ou que irades comentarlle aos nosos televidentes nestes entes que van asistir ás festas. Principiados por calquera. Bueno, máis que nada que pasen ben eles nas festas, que eu xa terei moito que facer. E que, bueno, que isto é unha experiencia máis e que polo menos pois estamos aquí, non? Saíamos ou non saíamos elexidas, pois nosotros somos amigas e pasámoslo ben xuntas, eso é o que importa, eu penso.
Eu pois quero dar as gracias a todos por todo, máis ou menos como dixo Cecilia, que o pasen ben, que xa nos verán ou xa nos veremos, pois nada, que gracias. Pois moitísimas gracias ás dúas e que teñades moita suerte, tanto unha como a outra. Xa nos veremos entón máis adiante. E a todos vostedes, pois nada, vémonos dentro dunhos intres, aquí en A Dúas Bandas. Eu tamén saio hasta 1:30, 2, pero 1:30 case sempre. E o ambiente de aquí das Pontes o fin de semana, que vos parece? Ben, podería cambiar, por, sí, varias cousas gustaríame moito que cambiaran, pero... Se non se pode, non se pode. Non saídes fora, non? Non. Sempre estades na Pobla. Pois habría tamén, antes de rematar, que pedirvos que fagades a mesma mensaxe que facían as vosas compañeras e que é moi posible que calquera de vos, cando menos unha das 4, teña que facer oficialmente dentro de non moito tempo. Así que, cal sería esa mensaxe para os ponteses cara ás festas que se aveciñen? Pois nada, que o pasen moi ben nas festas, espero que lles guste moito e que agradezcolle a todo o mundo o estar aquí, nada máis. Eu tamén que o pasen moi ben, que son as festas moi bonitas, son as festas creo que máis bonitas do pobo e moitas gracias tamén a toda a xente que quixo que estivese hoxe aquí. Pois desexamos vos todo o mellor, que teñades moita suerte, cualidades xa se ve que as tedes, e, bueno, pois moitísimas gracias por darnos este ratiño aquí no noso programa. Gracias, Sara, e gracias, Silvia, que teñades moita suerte. E a todos vostedes, nada máis, só nos queda decir que o próximo xoves voltaremos de novo en un programa máis de A Dúas Bandas, e, como sempre, comigo estará Xosé. As gracias, por tanto, a Sara, a Silvia, tamén a Cecilia e a Patricia, que estaban ao principio connosco, desexar xa que falábamos de festas, que disfruten como non desas festas cando cheguen, xa ven que quedamos en boas mans. Imos rematar xa co tempo de A Dúas Bandas e voltamos o vindeiro xoves. Lembren tamén o noso espacio do concurso e xa saben, aínda poden escribir a esa dirección, apartado de Correos 124, Televisión Local de As Pontes. Graciñas por estar connosco, temos unha nova cita o vindeiro xoves en A Dúas Bandas. Boas noites. Boas noites.